Bueno, pues nada, bons días a todos e a todas. Bueno, tedes que disculpar que nestas fechas non son as mellores datas para poder facer así un pleno, é menos extraordinario. E o horario, bueno, o horario preguntei aos portavoces dos outros grupos e parece ser que a mañán era o máis factible para eles, por iso fixemos pola mañán. Entón, nada, procedo a dar lectura. Decreto da Alcaldía de conformidade co establecido no artículo 82 do Real Decreto do 1568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamiento e Réxime Xurídico das entidades locais, resolvo, primeiro, convocar sesión extraordinaria do Pleno Municipal por día 29 de decembro de 2025 ás 12 horas, que se celebrará no Salón de Plenos. Segundo, que a Secretaría realice os trámites legais oportunos para a convocatoria e notificación aos membros da corporación. Terceiro, fixar o seguinte orden do día. Primeiro e único, a aprobación se procede da apertura da licitación do contrato de concesión de servizos da explotación do matadoiro municipal polo procedimento aberto ordinario. Doy as palabras entonces aos grupos políticos. Que hai que falar primeiro vos? No, sin problema. Pasa que, bueno, se a licitación estaba, pues non temos nada que decir sobre sacar a licitación. Parte do grupo popular. Non é igual, sacar de punto. Vale, pues nada. Eu explico a situación, qual é, no? Pues que era coñecida, tuvemos que facer o extraordinario porque, bueno, estaba vencido o contrato fai 10 anos, a empresa que ten agora a concesión ha decidido que non quere continuar con ela, entón, claro, uxía muchísimo sacar a licitación para que cuanto máis pronto abreviar os plazos marcados establecidos por lei para que se adjudique rapidamente e non estar nun limbo que non é que sea ilegal, pero un limbo de incertidumbre, non? Entón, é un procedimento e este é o motivo de que se convocara o pleno extraordinario. Repito que non son as mellores datas, pero creo que son conscientes todo o mundo de a importancia capital deste tema, porque o matadoiro temos que de todo loitar para que siga funcionando, e cantos pasos demos máis rápidos e máis seguros, máis doado vai ser que se resolva o problema, que entendemos que está resolto, porque esperemos que haya xente que o concurse, que interese e que exploten en condicións. Pois nada máis. Pois tan rápido como que levantamos... Non sei se temos que votar. Sí, podemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois nada, vamos rematado o pleno. A pena que foi tan breve. Gracias.